Última hora. En 4 meses, espérase o maior sismo xa registrado de magnitude 12 na escala Richter. Actívase o protocolo de emerxencia. As estruturas actuais non están preparadas para este nivel de enerxía sísmica. Poderá alguén atopar algunha solución á pregunta? Son eu. Activado o protocolo. Necesito acceso a nada. E como chegamos hasta aquí? Pois bueno, todo empezou cunha mesa. Non fixemos un xoguete, fixemos unha ferramenta para comprender como as estruturas se comportan ante sismos reais. Nun mundo onde o tempo corre e as placas tectónicas non agardan, comprender como vibra un edificio pode significar salvar vidas. Instalamos acelerómetros na base e nas maquetas. Simulamos ondas sísmicas reais, senoidais, impulsivas, cadradas. As estruturas non responden do mesmo xeito. As máis ríxidas vibran máis rápido. As máis flexibles, máis lento. Algunhas simplemente non sobreviven. Chamábamoslle a Torre Fantástica. Durou exactamente 3 segundos. A misión, simular un terremoto. A ferramenta, unha mesa vibratoria, un D con Arduino e moito café. Probamos motores, fallamos. Cambiamos o código, fallamos. Volvemos a comezar e adiviñade, tamén fallamos. Pero ao final, a cousa empezou a moverse. Don't get it twisted. This rap is mine, mother. Start of game. What you heard is what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. X gon' give it to